Aproveitando a súa visita á contorna de Quintela, o deputado Celso Delgado falou da situación da variante norte, non só do retraso das propias obras, senón tamén da falta de licitación do seguinte tramo. Hoxe hai unhas explanacións, hai un movimento, se ve traballar, pero os retrasos son monumentais. Xa pasaron 4 anos desde que se colocou a primeira pedra desa infraestructura que é moi pequena en tamaño. Aínda non comezaron as estructuras máis importantes, que son un par de viaductos, o que están con as explanacións, hubo que pilotar pois moito terreo, deu problemas, pero esa obra acumula un retraso monumental. Teño unha moi recente pregunta parlamentaria pendente de resposta para ver se efectivamente xa se nos pode comentar o que estamos pedindo, un plazo de remate das obras, o comezo xa acabo de falar cando foi, e sobre todo estou tremendamente preocupado, gracias a que sacades este tema, pola falta de licitación do seguinte tramo.